A Pobra aproba de xeito definitivo o orzamento do 2025. O Goberno local define o documento como que ten menos débedas e máis servizos para a veciñanza. O Salón de Plenos da Casa Consistorial da Pobra do Caramiñal acolleu esta mañá unha sesión extraordinaria na que se tratou un único punto, a aprobación definitiva do orzamento municipal para o presente exercicio. No pleno foron inadmitidas as 4 alegacións que presentou o PP ao documento elaborado polo Goberno local. Estamos aquí pois únicamente por un capricho. E digo un capricho porque é que nin siquiera este pleno vai entrar a debatir cada unha das alegacións, porque o acordo é inadmitir. É dicir, a lei é moi taxativa no que se pode presentar como reclamación aos presupostos, entonces por iso digo que é únicamente por capricho, únicamente por intentar entorpecer que en vez de estar aprobado un documento imprescindible para este Concello o día 13, que cando acabou o plazo de alegacións, pois simplemente entre en vigor mañán, 10 días máis tarde. É dicir, esta é, a forma que ten a nosa oposición de facer oposición. E afondou nas cuestións sinaladas polo Grupo Popular nas súas alegacións. Primeiro temos que ir á Lei de Facendas Locais, é o Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, que é a Lei das Facendas Locais, e no seu artigo 70, no apartado 2, ademais di moi claro, únicamente se podrán establecer reclamacións contra o presuposto e por 3 supostos moi tasados. Por non haberse axustado a súa elaboración e aprobación aos trámites establecidos nesta lei, cousa que cumple o presuposto en todas as súas vertentes, por omitir créditos necesarios para o cumprimento de obrigacións exixibles a entidades locais en virtude do precepto legal ou de calquer outro tipo, se recolle absolutamente todo, como así veñen nos informes de intervención, e por ser manifestamente insuficientes os ingresos en relación aos gastos, cousa que isto tamén cumple taxativamente. Os restantes membros do goberno pobrense lamentaron que o grupo da oposición presentara alegacións que non se axustan á lei para facer reclamacións. Por si teñen vostedes algunha dúbida, porque isto xa pasou o ano pasado igual, parece que, pois non sei, se é por descoñecemento ou porque, evidentemente, como decía Eloi, que queren meter vostedes paus nas rodas para que, pois para alongar todo o posible, que aprobamos o presuposto sabendo perfectamente que o vamos a aprobar igualmente, pero en este caso non vamos a admitir as reclamacións que presentades pois un pouco por o mismo. A lei ten 3 puntos, é moi clara, é moi concisa. Incumplen os supostos legais para que puderan ser aceptadas. Polo tanto, nós consideramos que hai que desestimalas e que, polo tanto, pois queda, se sale a favor, que entendo que sale a favor, quedará aprobado o que é importante para o noso Concello, que é o documento que nos vai permitir desenrolar todas as políticas que son tan beneficiosas para a nosa veciñanza, que é a aprobación definitiva do orzamento municipal. Quero entender que o que hai detrás desto é unha acción política do Partido Popular que se quere dirixir aos sectores afectados polas súas propostas, dicíndolle que se preocupan e que presentan estas alegacións coa intención de que nos as aceptemos e que modifiquemos os orzamentos para incluir a compra das naves da DAS ou o que fora necesario. Pero hai as mocións que se deben presentar no pleno e de aí non podemos pasar. Isto, ao final, non sirve de nada, é un trámite que ralentiza e que, ao final, non van a conseguir nada máis que eso. Pola súa banda, o PP defendeu as súas alegacións. Creo que estamos haciendo lo que legalmente podemos hacer. Entiendo que si ustedes entienden que esto es un perjuicio en plazos, pues oiga, podrían haber presentado los presupuestos hace meses, que tienen la mayoría suficiente para hacerlo y tenerlo claro. También tenían, si querían, no tenían por qué, pero también si querían, podían haber consultado con el Partido Popular para, los presupuestos para posibles cosas o posibles actuaciones que entendíamos que son necesarias. Pero a mayores, nosotros, hemos presentado las enmiendas en distintos ámbitos porque, entendemos que realmente cuando conocemos el presupuesto, esto es, la aprobación inicial es debatirlos, pero no hay más. Nuestras propuestas se pueden enmendar o solicitar en este plazo y de esta manera. O equipo de goberno definiu este orzamento como documento económico con menos débeda e máis servizos para a veciñanza. Esta mañá aprobouse de forma definitiva logo de que Nos Pobra, BNG, PSDG, PSOE e VIPS votarán a favor do documento e o PP en contra. O Concello da Pobra contará agora cun presuposto de 10,8 millóns de euros para este 2025.